O Samaín é unha das festividades máis antigas e significantes na cultura galega, xa que se pensaba que marcaba o fin da temporada agrícola e realizábanse rituais para asegurar unha boa colleita o próximo ano. Así que colledes o voso calacú, prendedes unhas cadeas e acompañádenos a esta intrigante aventura galega para descubrir máis misterios e tradición. Dentro Samaín! Benvidos e benvidas a un especial Samaín da radio Non Calamos Radio Castro, onde imos viaxar polo mundo das lendas. Neste episodio falaremos sobre como o medo nas lendas de todas as culturas servían para ensinar, protexer e transmitir valores. No caso galego, desde a famosa Santa Compaña ata as meigas e outros seres mitolóxicos. Acompáñanos nesta viaxe polo mundo do misterio. Se algo nos une a todas as culturas é a necesidade de imaxinar, de crear, de transmitir e tamén de contar. A Santa Compaña. A Santa Compaña é unha das lendas máis antigas de Galicia. É unha procesión de almas en pena polas noites, sobre todo nas máis oscuras. A procesión vai formada por ánimas vestidas de branco e levan candeas. En fronte vai un vivo condenado. O vivo leva unha cruz. Din que a súa presencia séntese un vento frío e cheiro a cera derretida. Dice que hai xeitos para huir, como non aceptar nada das ánimas, un círculo no chan e máis cousas. Hai outra versión, que é o mesmo, pero lévase as almas ao mundo dos mortos. Esta lenda é das máis coñecidas e importantes e a xente creceu escuchándola. A lenda de Felicitas Guerrero conta que unha moza rica famosa na cidade de Buenos Aires no século XIX namorouse de Samuel Sáenz, pero un antigo pretendente na moza, Enrique Ocampo, ciumoso polo seu rexeitamento, asesinoa o 30 de xaneiro de 1872 e logo suicidouse. Na súa memoria construíse a igrexa de Santa Felicitas en Barracas, onde se di que Felicitas vai chorando pola igrexa polo seu antigo amor. O demo de Timanfaya. Conta unha antiga lenda de Tenerife que o 1 de setembro de 1730 en Timanfaya estábase a festexar unha boda. Os afortunados desa ocasión fora unha parella do fillo dun dos habitantes máis ricos, e máis ricos da illa, e dunha fermosa moza da cal a súa familia dedicábase ao cultivo de plantas curativas. Din que, na mitade da cerimonia, unha gran explosión fixo temblar a terra. Do ceo comezaron a chover centos de rochas e anacos de lava que destruíron todo ao seu paso. Os habitantes e os invitados fuxiron daquel lugar aterrorizados na búsqueda de refuxio. Moitos salvaríanse, pero nesta ocasión o destino quixera que a pena caíra sobre a parella xove. Unha gran pedra que proviña do volcán caeu enriba da noiva, deixándoa enterrada. O mozo, ao ver o que ocorrera, colleu unha forxa de 5 puntas para intentar mover a gran pedra e poder salvala. Pero, cando conseguiu levantala, percatouse de que a súa amada falecera. Entre moita desesperación e sentimento de desolación, sin soltar a forxa, colleu o corpo da súa amada. Comezou a correr polo val na búsqueda de refuxio, pero en ningún lugar do mundo podería ofrecelo. A pesar do fume das cinzas, algúns dos habitantes puderan ver nunha colina ao xoven iluminado pola lúa. Levantou a forxa de 5 puntas cos seus dous brazos e, antes de desaparecer no fervente terreo de Lanzarote, os testigos que estaban alí presentes suspiraron moi tristemente. Pobre demo. Agora, o logo do parque de Timanfaya é o mozo suscitando a forza coas dúas mans. A lenda do Cancurón. Hai moitos anos, nas aldeas do Senegal, dicíase que nas noites de lúa chea aparecía o Cancurán, un ser cuberto de cucas de árbore vermella, cun coitelo afilao e uns ollos que brillaban no escuro como lume. O Cancurán non era un humano nin bestia, era un espírito protector enviado polos antigos para gardar os segredos da comunidade e castigar a quen non respetaba as tradicións, pero tamén contaba que cando alguén rompía as reglas sagradas, o espírito perdía o control e entón convertíase nun monstro vingativo. Unha noite un rapaz novo chamado Bamba decidiu burlarse das cerimonias do pobo. Dixo que o cancurán non existía e foi ao bosque prohibido, o lugar onde ninguén debería entrar despois do solpor. Alí o vento comezou a soprar con forza e escoitouse un berro grave, metálico, que fixo tremer as follas. De entre as follas saliu unha figura enorme, cuberta de fibras vermellas e con unha máscara feita de madeira. O cancurán ergueu o seu coitelo e gritou o nombre de Bamba. As luces apagáronse no pobro, na aldea. Eso se olleu un golpe dun tambor, repiténdose unha e outra vez hasta o amanecer. Cando os aldeáns foron buscalo, non atoparon máis que pegados ensangrentados no chan e o coitelo do cancurán cravado nun tronco. Desde entón, cada ano polo Samaín dice que se ves unha sombra vermella no bosque e escoitas un tambor lonxano, non mires atrás, pode que o cancurán veña por ti para lembrarche que os espíritos dos ancestrais aínda vixían. A luz mala é unha das lendas máis famosas dos folclor rioplatenses de Uruguai, pero tamén de Argentina. Consiste na aparición nocturna dunha luz brillante que flota a pouca altura do chan. Esta pode permanecer inmóvil, desplazarse lentamente ou, nalgúns relatos, perseguir a gran velocidade o observador. Moitas veces aparece a unha distancia cerca ao horizonte. Dende os tempos de unitarios e federais, a lenda da luz mala permanece presente ao longo do tempo. Na cultura popular uruguaya, persoas do campo, habitantes da montaña, automobilistas e sobre todo camioneiros aseguran ver algunha vez unha luz a escasos metros do chan durante os seus viaxes nocturnos. Estas manifestacións son moi temidas, xa que identifícase comúnmente a luz mala como un alma en pena, o espírito dun difunto que non recibiu sepultura cristiá. Se di que ante un encontro recoméndase dir unha oración e despois morder a vaina dun coitelo. Na tradición xitana tamén existen lendas relacionadas coa morte e cos espíritus. Unha das máis coñecidas é a do mulo, o espírito dun xitano que morreu e non pudo descansar en paz. Dice que o mulo aparece de noite, sobre todo nos camiños ou preto das tendas, e que lava a roupa branca ou vai montado nun cabalo. O Silbón. O Silbón era un mozo das chairas venezolanas, fillo único e moi consentido polos seus pais. Un día, enfadado porque o seu pai non lle trouxo o cervo que quería para cear, matouno nun arreato de furia. Cando a súa avoa descubriu o crime, mandou que o atasen, lle deran unha boa malleira e soltaran uns cans para que o perseguiran polo monte como castigo. Dende entón, o mozo foi maldecido a vagar eternamente, convertido nun espírito errante coñecido como o Silbón. A Baba Marta. A Baba Marta é unha tradición folclórica búlgara que celebra a chegada da primavera. A lenda da Baba Marta é representada como unha anciá con cambios de humor rápidos semellantes ao tempo imprevisible do marzo. Cando está feliz, brilla o sol. Cando está de mal humor, o tempo vólvese frío e ventoso. Para celebrar o final do inverno e a chegada da primavera, os búlgaros intercambian martenetsi, que son adornos vermellos e brancos, tecidos que simbolizan bos deseos de saúde e felicidade. O cadejo é un can espectral moi grande con ollos que brillan e que leva cadeas arrastrando. Dice que aparece polas noites en lugares solitarios, ás veces para protexer e outras para asustar. A que anda fora tarde, especialmente os borrachos ou trasnoitadores, e que existen dous cadejos. Un branco bo e protector. E outro negro, malvado e aterrador. O banano maldito de Batamán. Hai moitos anos, nunha aldea esquecida entre as selvas de Matamán, vivía unha vella chamada Srey Mau. Cultivaba bananos nunha leira que herdara dos seus devanceiros. Pero había un banano que nunca daba froito. Era alto, retorto, e as súas follas murmuraban co vento como se falasen entre elas. Un día, Srey Mau decidiu cortalo. Ao cravar o machete no talo, escoitou un berro abafado, como se algo vivo sufrise. Esa noite, os bananos na leira comezaron a podrecer e os animais da aldea fuxiron. Os nenos soñaban con sombras que se arrastraban entre as follas. Ao día seguinte apareceu un home estraño, vestido con túnicas vermellas, que lle dixo: "Ese banano era unha porta, agora está aberta". Desde entón, cada ano na noite da lúa escura aparece un banano novo no mesmo lugar. Ninguén se atreve a tocalo. Os que o fixeron nunca volveron a ser os mesmos. En Hungría existe unha lenda sobre a líder, un ser mitolóxico que aparece pola noite. Dice que entra nas casas mentres a xente dorme e se senta no peito das persoas, provocando sensación de afogo e medo. Moitos creen que quen rouba a enerxía vital das súas víctimas ata deixalas sen